É a pegada en agradecemento á Asociación Veciñal da Milagrosa polos 30 anos de traballo e compromiso que converteron a este barrio, o máis enlleiro, nun referente na capital lucense. Un recoñecemento que o Concello de Lugo quixo agradecer con este monolito no Parque de Frisa para abrir os actos de celebración polas 3 décadas de vida da constitución do colectivo. Unha xornada histórica para o barrio que o colectivo veciñal celebrou con música, lembranzas e a entrega dos galardóns Pegada Veciñal. Un distintivo destacou o seu presidente, Jesús Vázquez, para recoñecer o traballo daquelas persoas que ao longo destes 30 anos colaboraron e axudaron na promoción do barrio. Os 12 homenaxeados, entre os que se atopan concelleiros, exalcaldes e veciños, deixaron a súa pegada no caolín de Burela, unha cerámica na que quedou grabada as súas memorias na historia da Milagrosa. Un dos galardoados en deixar a súa pegada foi o presidente da Deputación, que felicitou a asociación polos seus 30 anos facendo comunidade e convivencia. Tomé quixo tamén no seu discurso trasladarlle aos veciños o compromiso da institución provincial polo desenvolvemento deste barrio. Proba delo, lembrou, son os numerosos convenios que ambas entidades manteñen. O último asinado hai uns días encamiñado a impulsar con diferentes iniciativas o barrio para paliar os efectos derivados da crise sanitaria. Outro dos momentos da xornada tivo lugar coa inauguración da exposición Historia do barrio da Milagrosa 1960-2001, que se poderá visitar ata o 23 de xullo no Centro Social de Frixa.